O programa de formación e aceleración Emprende Lab Barbanza, que se pon en marcha en Boiro, da man do Concello, a Deputación da Coruña e a Asociación Boirense de Empresarios, pretende fortalecer o actual ecosistema emprendedor da comarca, favorecendo o establecemento e permanencia no espazo municipal de coworking existente no polígono de Espiñeira, de novas empresas baseadas no talento, a innovación e o seu rápido crecemento. Dotar aos emprendedores dos coñecementos, competencias e habilidades necesarias para dirixir e encamiñar o éxito aos seus proxectos empresariais. Ofrecer a estes emprendedores as técnicas necesarias que lles permitan enfrentarse aos axentes do mercado, como son os inversores, as institucións financieras, etc. A aceleradora Lab Barbanza poderá acoller na fase inicial a un máximo de 20 proxectos de carácter intersectorial, dos cales só 10 pasarán á fase de aceleración. Ao final, trátase de que as empresas cheguen a ser realidade e vai haber unha rolda de inversión. É dicir, cando se presenten os 10 proxectos finalistas e salgan ao mercado, pode ser que haxa empresas xa constituídas que desexen invertir nesos proxectos. Pasa moito no tema das startups, non? Ahora que salen ao mercado en modo idea ou en fase beta, e logo para crecer necesitan inversión externa, non? Pois, como o proxecto final chega a unha rolda de inversión, pois pode ser que os empresarios xa constituídos decidan invertir nese tipo de empresas. As inscripcións para o programa son totalmente gratuitas e as bases e toda a información xa están disponibles na páxina web www.labbarbanza.gal.